así como persoas provintes do grupo do ámbito municipal e perfis de mozos e mozas vinculadas á sociedade civil con coñecementos técnicos na materia. Todas elas foron nomeadas por nome e apelidos por o meu tocayo, secretario da organización, e, polo tanto, as felicito e tamén lles encomendo que realmente esta comisión funcione e espero que Raquel, dende Cerdedo Cotobade, que é capaz de fusionar dos concellos e incrementar a maioría absoluta, sexa capaz tamén de conseguir a maioría absoluta no voto das mulleres como conseguimos nas últimas eleccións autonómicas. Moitísimas felicidades. E cuidado con Raquel. Hai un tuit que me pasaron esta mañá que, se queredes ver, mirade como manexa unha carretilla de palés, despois que alguén pense que é unha broma traballar con Raquel na Comisión de Igualdade. Ben, hoxe tamén ordenamos as distintas comisións cos seus presidentes, é dicir, cos seus responsables, de que se traballe en todos unidos, a de redes sociais, Eduardo Galván, a de deportes, Benavides, a de medio rural, Abelino Souto, de Lalín, a do mar, Jovana Oroza, a de cultura e turismo, Teresa Jerique, a de emprego e economía, Pablo Casal, a de territorio e infraestructuras, Antonio Meijide, a de acción exterior, Rodríguez Miranda, a de benestar social, a vicesecretaria Fabiola García, a de medio ambiente, a vicesecretaria Ángeles Vázquez, a de Educación Ovidio Rodeiro, a de Estudos, Formación e Análisis, o brillante Álvaro Pérez, a de Sanidade, o conselleiro de Sanidade Julio Comesaña, e a de Pequenos Concellos, unha alcaldesa non pequena, senón unha alcaldesa grande nun pequeno concello, Patricia Lamela. Queridos amigos, moitísimas gracias por todo. Era o que vos queríamos dicir. Gracias ás mulleres que hoxe dades un paso adiante, e tamén aos homes, en este momento menos que mulleres que hoxe asumen novas responsabilidades. Gracias a todo o partido por traballar durante o verán. Moita xente tiveron que facer campaña electoral, aínda lles quedan as últimas horas para a campaña electoral, a ver o que pasa. Vamos a seguir renovando o proxecto. A renovación do proxecto non é só cambiar o número 1. A renovación do proxecto é renovar o proxecto con forzas renovadas para seguir renovando a política reformista do Partido Popular de Galicia. Gracias a todos aqueles que vos deixades a pel para termos un partido máis unido, máis coordinado, máis amplo, máis útil, máis forte, máis ambicioso e máis exixente. Porque este partido non lle vale simplemente presentarse ás eleccións. A este partido non lle vale ni siquiera con gañar as eleccións. A este partido solamente lle vale ter un resultado extraordinario. Temos por diante un traballo inxente, complicado, que ás veces será duro, o anticipo, pero aseguro-vos que valerá a pena. Por qué? Porque sempre vale a pena poñerse a disposición dos veciños. Aquí hai alcaldes e alcaldesas que gañan de forma constante, continua nos seus municipios, e non pensedes que gañan por facer a campaña electoral nos últimos 15 días, nin porque gañan salindo moitas veces na prensa, nin porque gañan pensando que agora como me sacan máis, me sacan que? Agora, queridos amigos, o importante é que cada veciño, se é posible, teña unha referencia directa ou indirecta de cada líder, de cada lideresa do noso partido. Sempre vale a pena pelexear por un proxecto no que crees. Sempre vale a pena pelexear polo que crees. Porque pelexear polo que non crees, ademais de cínico, é bastante inútil. Sempre vale a pena resolver problemas e non crealos. Ninguén vai a pasar a historia polos problemas que creou, senón polos problemas que resolveu. É certo que hai xente que se dedica a crear problemas, pero está na letra pequena dos libros de historia. Na letra grande dos libros de historia de Galicia estarán aquelas mulleres e homes que no seu tempo intentaron que Galicia fose un lugar estable, un lugar formidable para vivir e un lugar que non crea problemas, senón que intenta resolvelos. Sempre vale a pena ofrecerlle aos cidadáns institucións mellores. E as institucións mellores son aquelas que están ordenadas e que están gobernadas por un partido que non ten trifulcas internas,
por un partido que non ten un goberno dividido, por un presidente que preside e por un conxunto de goberno que cumpla as súas funcións. E sempre vale a pena traballar por Galicia. Ese é a noso marchamo, a nosa marca de calidade, e por eso nos volvemos hoxe aquí para retomar o inicio do curso político antes dos congresos de estos fines de semana para renovar o noso compromiso coa igualdade de mulleres e homes, porque Galicia, sin dúbida, ben o merece. Mais nada, moitas grazas, seguimos traballando.